Ourense tamén. Buenas tardes a todos, gracias por estar aquí. Estamos a día 14 de junio, vamos a dar comezo á presentación da cuarta edición do Rally Mix da Sidra. Recordemos que esta disciplina é puntuable para o Campeonato Galego de Rally Mix, unha disciplina a cal pertence á Federación Galega de Automobilismo. E, bueno, antes de ir dando paso a distintas intervencións que vamos a ir facendo ao longo da presentación, pois quero ir explicando xa a modo de xa un pouquiño, non, do que se vai a tratar pois esta presentación da cuarta edición do Rally Mix da Sidra. En primeiro lugar, agradecer a todos e cada un dos voluntarios, membros de escuderías que colaboran con todos e cada un dos organizadores en todas e cada unha das disciplinas que engloban a este ano 2025. A verdade é que está sendo pois unha gran acollida e a cal pois as escuderías sempre están moi agradecidas de que todos e cada un dos voluntarios que poidan botar unha man pois para realizar as distintas probas pois están moi agradecidas delo, non? Vamos a comentar, como dicía, primeiramente vou a facer un breve repaso do que está sendo e do que vai a ser pois esta modalidade, a modalidade de Rally Mixes neste ano 2025. Seguidamente darei paso a distintas intervencións, membros da escudería Sampaio, algún pois tamén voluntario que está aquí de distintas escuderías e que bota unha man, como non, como xa dixen, para a realización da proba e, como non, distintos responsables de entes públicos que tamén pois acercaron aquí ata o Concello da Estrada. E xa para ir finalizando con esta presentación, pois tamén podemos ver que temos pois distintas monturas, tanto de carcross como buggies, como propios carrozados. A verdade que, bueno, hai monturas aquí as cales pois en este tipo de probas pois non van a correr, pero sí se lle agradece a colaboración tamén de que puderan traer as súas monturas aquí. E, bueno, sen máis, vamos a ir dando comezo a modo informativo. Recordemos, non? Estamos na terceira proba puntuable para o Campeonato Galego de Rally Mix, un Campeonato Galego de Rally Mix que daba comezo no Rally Mix da Serra do Argallo e Figueiró. Ali pois a escudería Cantera Competición realizaba a súa segunda proba e a primeira que se realizou en este ano 2025, e tamén pois en recoñecer o gran traballo que ali realizaron, posto que xa o ano pasado na primeira edición que realizaba a escudería Cantera Competición pois era por puntuación a escudería máxima valorada en esta disciplina. Como dicía, a primeira proba que se realizou deste Campeonato Galego de Rally Mix, o Rally Mix Serra do Argallo e Figueiró. A segunda das probas que se disputaron tamén desplazouse hacia Terras de Touro. Ali celebrouse a segunda edición, a segunda proba deste ano, a oitava total, a cal pois a escudería Touro Motor pois sacou unha vez máis a proba adiante. Esta será pois a terceira proba, a cuarta, que a escudería Sampaio, pois a verdade que despois o veremos, falaremos con membros da propia escudería e nos contarán, porque a verdade que, como dicimos, ano tras ano pois costa moito sacar unha proba adiante. Como dicía, terceira proba que está a ser pois esta cuarta edición do Rally Mix da Sidra, a cuarta das 7 probas que compoñen este Campeonato Galego de Rally Mix. Será o Rally Mix de Ribadumia, que tamén pois celebrará a súa cuarta edición e cuarta proba. A quinta das probas desplazarase a Portas, será a quinta
quinta prova do Campeonato Galego de Rally Mix e a quinta edición que ali realicen. A sexta das probas serán 8 edicións xa, donde a escudería Cuntis Vilatermal pois vemos que ano tras ano non deixa de sorprendernos con pilotos de talla mundial, gran traballo que están a realizar ali. E recordemos, sexta prova deste Campeonato Galego de Rally Mix será o Rally Mix de Cuntis Vilatermal na súa 8ª edición. E para poñer o broche e o peche a esta disciplina de Rally Mixes non será outra que unha escudería que realice a 11ª xa a prova a realizar, que non estamos a falar de outro que da escudería Barbadás. O Rally Mix de Barbadás será que poña o peche dende a primeira do Rally Mix Serra de Argallo e Figueiró ata un total de 7 probas, chegando ata o Concello de Barbarás en Ourense. E dito isto, vamos a ir dando paso a distintas entrevistas para coñecer pois un pouquiño máis do que serán pois distintas pinceladas para saber do que constará esta 4ª edición e terceira prova do Campeonato Galego de Rally Mix. Por favor, intervención a señora María Couto, presidenta da escudería Sampaio. Un forte aplauso para ela. Contanos un pouquiño como vai o desenrolo da prova e o gran traballo que estuvachedes a facer para chegar hasta aquí. Bueno, primeiro, buenas tardes a todos, gracias por estar aquí. Quero agradecer ao Concello porque estános axudando moito, verdad? A todas as institucións que hoxe están aquí, pilotos, bueno, público, etc. Vou contar un resumen do que vai ser o Rally Mix este ano. Este ano decidimos facer un día solo porque a parte económica influyenos bastante, é unha prueba cara. Entonces vamos a facer de prueba este ano un día solo, vai ser o viernes verificacións, vai haber recoñecementos e o sábado desde as 9:30 da mañá desenvolvemento da prueba. Dicir que o tramo ten 11 km 600, temos o terceiro prova deste ano e temos unha gran inscripción, pode dicir 90 pilotos. Hai moitos fora, pero cerramos o viernes e non podemos abrir. E pouco máis. Pouco máis que dicir. Agradecer a todos. Quería dicir unha cousa. Temos aí uns patrocinadores, como eu lle chamo, que son invisibles, que nos axudan por detrás sin publicidade e nada, e quería reconocerlo aquí diante de todos, que ás veces dámonos deles, e quería darlle as gracias personalmente por esa xente que está ao outro lado que non se ve públicamente. Quería lle dar as gracias e pouco máis que dicir. Muchas gracias. Bueno, segunda intervención, por favor, Juan Pablo Cajide, representante da escudería Silleda, que xa o temos por aquí. Vamos a dar un forte aplauso. Moi boas tardes. Boas tardes. Bueno, unha proba máis no Campeonato Galego. A verdade é que, bueno, como representante da escudería Silleda, gostaríanos tamén, pois, como se está a vivir tamén, pois de portas para fora hai que botar unha man, durante moitos meses, non? Acabades de realizar tamén a vosa proba de Rally Sprint, outra das disciplinas no Campeonato Galego. Contanos un pouquinho, Juan Pablo, cales son as sensacións? Pois nada, estamos aquí para eso, a botarlle unha mao, devolver o favor, como di o refrán, de ben nacidos ser agradecidos, e nada, axudarlle a que a proba salga o mellor posible, e dentro do que nós poidamos, pois colaborar o máximo. Un ten que estar orgulloso sempre, non, do grupo que o rodea. E a verdade é que ao final unha escudería é unha gran familia, non? Sen elo para poder levar as probas sería imposible, non? Sí, a ver, está claro que hoxe en día, se non nos botamos unha mao entre todas as escuderías, é casi inviable sacar unha proba adiante. Hai afición, pero poucas ganas por colaborar, entonces, pois eso,
temos que axudar entre nós, senón é inviable sacar unha proba adiante. Bueno, pues moitas gracias por atendernos. Un aplauso, por favor. Bueno, falábamos con responsables da Escudería Sampaio, neste caso coa presidenta, con María Couto, agora pois outro dos responsables de outra escudería. Bueno, pois a verdade, a cadena faise con distintos responsables, con distintos estamentos que teñen que colaborar, en este caso, pois como non, pertencente á Federación Galega de Automobilismo. Un aplauso para o seu presidente, Antonio Rodríguez Troitiño, por favor. Bueno, eu pensei que me ibas a facer preguntas. Nada, moitas gracias por acollerme aquí. Dende a Federación, pois, sabedes que estamos aquí para botar unha mão no que precisa a escudería. Para min a Estrada pois, é un dos sitios que máis lle teño a nivel automobilismo, sobre todo porque sempre estuveron aí, sempre que o precisei, cando estábamos en campaña, todo eso, pois foi un pobo que sempre estuvo apoiando para que houbera un cambio de legislatura. A escudería xa sabemos que traballa moito e moi ben, é unha das probas referentes no campeonato galego de Rally Mix. Tamén está a proba de montaña, que tamén está a un nivel altísimo. Nada, pois queremos apoialos o máximo que poidamos, desexarlle moitísima sorte aos pilotos, que vexo moitos por aquí. Na Estrada hai moitísimos pilotos que participan nos distintos campeonatos. Como decía a presidenta, pois 90 inscritos, que é unha cifra moi importante. É unha pena que estamos tendo este ano un exceso de inscricións grandísimas. Están quedando en casi todas as probas pilotos fora. Non sei, non sei se teremos que crear novos campeonatos, porque a verdade estamos alucinados ca cantidad de inscritos que hai. Os voluntarios que vos botan unha mão, pois darlle as gracias. Vémonos o día da carreira. Bueno, darlle as gracias tamén á representación política que temos aquí, o Concello, a Diputación, que tamén está colaborando moito co automobilismo galego, e como non a Xunta de Galicia, que este ano tuvo un cariño especial coa Federación, e sempre quero darlle as gracias. Moitas gracias. Gracias, señor presidente. Bueno, en cuarto lugar, que como non, tamén pois outro das empresas públicas para poder formar pois unha proba destas características. Como cuarta comparecente, vamos a dar a palabra a unha deputada provincial, a señora Belén Cachafeiro, por favor. Un aplauso para ela. Boas tardes a todos. Bueno, primeiro quero saludar a presidenta da Escudería Sampaio, a todos os representantes das demais escuderías que ides a participar neste cuarto Rally Mix, o presidente da Federación Galega de Automobilismo, Antonio Rodríguez, por suposto, a todos os que estades aquí, a colaboradores, amigos, todos os seguidores pois, deste deporte. Dende a Diputación, primeiro, quero agradecervos á Asociación, a Escudería, que nos invitedes a estar nesta presentación. Para nós é moi importante acompañarvos. Sabedes que o presidente é un amante do deporte, de todas as modalidades. O que pasa que o día tiña a ver, o día hola sí. Así. Bueno, como iba dicindo, que quería disculpar a asistencia aquí do presidente, que, como todos sabedes, é un gran amante do deporte, de todos os deportes,
pero os días tiñan que ter máis de 24 horas para que tuvera tempo para asistir a todos os eventos. Polo tanto, pois envioume a min para desexarvos a todos que teñades unha proba que todo salga ben, que felicitarvos por todo ese traballo que facedes, que non é un traballo menor. Gracias pois a todos os que facedes posible que esta edición sexa xa a cuarta, que aínda que é unha proba moi nova, pois xa está moi ben posicionada na provincia de Pontevedra, aparte relacionando un pouco a campaña turística que temos na Diputación de Cando Volves, donde por primeira vez se recolle e salen imaxes do interior da provincia. Pois eu, como sabedes que son de Forcarei, pois síntome moi orgullosa de estar aquí na Terra de Montes, en Tabeirós, Terra de Montes, e desexo que a proba, pois eso, que os que veñades a esta terra e disfrutar dunhas paisaxes estupendas e dunhos povos maravillosos. Pouco máis que decirvos, que quero facerlle unha mención especial á presidenta, porque é muller e porque creo que é un exemplo que unha muller se poña ao frente dunha escudería neste deporte, e creo que debemos resaltala. Eu, polo menos, moitas felicidades e moita sorte para todos. Moitas gracias. Aí están, pois, esas palabras da señora Cachafeiro hacia María Couto, a presidenta da Escudería Sampaio. E xa para ir rematando tamén con cargos públicos, como non podía ser de outra maneira, en representación do Concello, o señor alcalde da Estrada, o señor Gonzalo Lonzao Nono, por favor, un aplauso para él. Moi boas tardes e ademais boísimas tardes, porque fai unha semana estábamos aquí nesta Praza da Constitución celebrando esa 12ª edición desta Feira da Sidra. Isto estaba repleto de xente e hoxe ademais queremos con esta bandeira do deporte, con esta bandeira do automobilismo e con esta bandeira da boa organización dunha escudería que é nova, que é a Escudería Sampaio, que tamén nos representa neste sector do automobilismo, que tantos seguidores ten na estrada, que tantos atrae a Estrada para que sexa pois un referente no deporte de Galicia, e que tantos corredores tamén, aquí está unha boa representación deles, por fan que disfrutan deste deporte de forma de ser anfitrións, e que tamén pois con boa organización dunha gran proba como esta. E boa organización porque no 2023, con escasos anos de vida, xa foi recoñecida como o mellor rally mix da súa natureza en Galicia. E no ano 2024, este Concello da Estrada organiza, que sempre presumimos de ser a capital galega do deporte pola cantidade de competicións deportivas que aquí se dan cita, competicións, eventos, clubes e deportistas federados nos cales nas nosas instalacións en todo o territorio pois disfrutan do deporte no noso concello. E eles foron este Clube Deportivo Sampaio o que levou o premio a mellor evento deportivo 2024, no que teño ocasión agora de darlles parabéns e que siguen así, porque esta cuarta edición nada máis que está a punto de comezar, e no que nos damos cita o vindeiro sábado día 21, que nos vamos a convocar na parroquia de Callobre, que vai ser ese epicentro como unha das nosas 51 parroquias que acolle tantos acontecementos e que tamén acolle por tantos visitantes, e unha boa organización deste Rally Mix. Por tanto, disfrutar dese día maravilloso, disfrutar do deporte no noso rural, 11 kilómetros de competición deportiva durante todo o día para disfrutalos, para vivilos, e quero agradecer, como non pode ser de outra maneira, a todos os voluntarios e a toda a directiva que se implican en tantas horas para que todo salga moi ben, para que tamén as administracións e tantos tantos colaboradores que fan que isto sexa posible, que se unemos as forzas e que podamos seguir sendo pois esa capital galega do deporte aquí na Estrada, con referentes tan importantes como a Escudería Sampaio. Moitos parabéns por esta cuarta edición e disfrutar esta semana deste Rally Mix da Sidra na Estrada. Moitas gracias, alcalde.
Bueno, pois xa sabemos pois un pouquiño máis do que vai a dar de sí. Recordemos, terceira proba puntuable para o Campeonato Galego de Rally Mix e cuarta edición organizado pola Escudería Sampaio. Tamén podemos ver tamén ao longo da plaza aquí a distintas monturas. A ver se temos por aí algún piloto. Neira está por aí, que vexo aquí o seu carcross. Neira non está. Algún dos pilotos que se atopen por aquí. David Rosende, Rossi, ven, con a verdade que, bueno, así polo menos vamos a dar un aplauso para Rossi. Moi buenas. Boas tardes. Bueno, eu xa non sei, a verdade é que no mundo do motor xa che coñecen David, por Rossi, por Carpi, chamanche de distintas formas, non? Bueno, estábamos a ver aquele dos vehículos, o que está ali na esquina. O ano pasado fixaches pois fases de coche cero, abrindo o treito. Este ano, como vas a... cal vai ser a túa función dentro da prova? A mesma, non ten novedade. Este ano participaremos outra vez axudando aos compañeiros na prova da casa e saldiremos de coche cero e nada, seguir probando os cacharros estes a ver como van, a pesar de que no inverno os probamos un poquinho no monte, amortiguacións como traballan, e agora pois aquí dar unha volta tamén a estudiar un poquinho de como siguen funcionando e listo. Houve mellores do ano pasado por aquí no motor ou que? Non tivemos tempo de facer melloras, o que che comentaba en Cuntis, pouco máis. Sí que probamos no inverno, con a amortiguación moito máis blanda e disfrutar un pouquiño nas pedras e tal, e a verdad que moi ben. Bueno, xa que estou contigo, Carpi, contanos un pouquiño, xa nos comentaba a presidenta María Couto do que é o trazado, 11 km 600 metros. Contanos un pouquiño, pois así, polos pasos a grosso modo, porque incluso pois hai ao longo do treito do mesmo hai cousas que resaltar, non? Vouche dicir que hai cousas que resaltar que eu ainda non conozco. Pero bueno, sí que cambia un pouquinho con respecto ao ano pasado, polo que sei. Foi un día, xa fai uns meses, con Manolo ver o tramo para cambiar ali 4 detalles, pero ainda non os teño nin claros. Cando teña 2 minutos pasarei por ali, que todos non vamos a competir ni moito menos, para visualizalo e listo. Sí que vai haber, considero que o tramo vai a estar nas súas condicións para correr, se o tempo considero que sí que nos vai a axudar, se vai a notar moito pois o estado do firme, tanto no asfalto como na terra, se pode disfrutar, que é o que se vai a ir. Bueno, eu penso que un ano máis, unha proba máis aquí na estrada sempre é un orgullo, non? Sí, tanto nós pola nosa parte como os da Escudería da Estrada que fan a de montaña, sí que é un orgullo para o pueblo ter xente que queira colaborar, que queira participar no tema de involucrarnos un poquinho de facer estas dúas pruebas, que costa moitísimo traballo. Ante todo, ahora que estou falando o presencial e todos os meus compañeiros, dar as gracias a todos os patrocinadores que nos apoian un poquinho no tema da prueba, que é unha grandísima axuda. Nada, seguir traballando para que se poidan facer dúas, non tres. E sempre falo do mesmo, pero a verdade é que é curioso, non? Unha prova de motor é a característica, pois esa froita, non? Esa mazá. Sí, cal vai ser, senón non vamos poñer este ano unha trencha de carpinteiro, deberíamos poñer unha mazán que para eso está o Rally Mir da Sidra, a función que ten a Sidra, como foi o fin de semana pasado aquí, un evento cada ano máis espectacular, máis importante, e darle un poquinho máis de nombre tanto á dominación da Sidra como á prova. Bueno, Carpi, pois moitas gracias por atendernos. Xa quedamos, bueno, debe estar dentro un pouquinho que xa nos volvemos a ver. Moitas gracias. A vos. Moitas gracias, David Rosende. Algún piloto que estea aquí presente coas monturas que hai? Temos aí a Javi Martínez a Carracedo. Ven, por favor. Un aplauso para o piloto tamén estradense. Sempre de agradecer, a verdade é que, bueno, tanto nunha disciplina como noutra. Javi, moi buenas. Hola, boas tardes. Bueno, Rally Mixes, montaña, unha disciplina, outra, Javier Martínez Carracedo, incluso Rally Sprints, porque a verdade é que esta montura que trouxeches aquí, o R5, que mellor, non? Para este ano, pois nesa disciplina, por exemplo, no Rally Sprints, nin tan mal, non?
Sí, o Rally Sprint a min é unha modalidade que me encanta e, bueno, xo di a palabra, o sprint é como se fora unha subida, pero, bueno, con 2 tramos. E, bueno, este ano non sendo un Piñor que houve problemas, en Silleda, pois, saleu perfecto. Bueno, a verdade é que, bueno, vemos aquí este vehículo que non é o que usarás para a semana, entendo, non? Como fixaches en edicións anteriores en esta disciplina. Bueno, se cada había que probalo e igual iba mellor que o Carcross. Ainda que incluso temos visto R5 GT Turbo da túa man, pero con outro tipo de cambio tamén nesta disciplina como foi en Barbadas, non? Sí, pero este coche a verdad que as prestacións que ten pa terra non vale. O único que fai a patinar, non manda a tracción ao suelo, entonces foi cando decidir, a min a terra encántame correr en terra, e foi cando decidín de comprar o Carcross, e, bueno, a verdad que as sensacións do Carcross son fuertísimas. Sensacións vividas xa na última edición, o falábamos contigo en directo en Radio Estrada o ano pasado, notábanse incluso pois os neumáticos, non? Con ese tipo de montura, distintos Carcrosses, pero uns levabades un tipo de neumáticos e outros, e incluso se notaba eso nos cronos, non? Bueno, eu salín ca Gol Speed, foi un error, eu na última manga, como estaba bastante roto, pois iba a salir cas Masi, que son máis duras, pero, bueno, isto de que lle levaba unha certa ventaxa considerable a Pisco, non sei, dixen, non creo que pase nada, mira, na mitad de tramo, unha roda furada. E, bueno, ainda vou dar acabado, porque a verdade que é difícil ir co Carcross sin roda, despois sin llanta, que rompeu a llanta e chegar así. Que tal o vivido tamén no Rasante? Víamos o ano pasado que incluso mencionado Alfonso Bentín a Pisco lle pasaba factura, pois tamén esas voladas que vos metíades aí, non? O Rasante a verdade que é espectacular, a min encántame. Sí que é verdade que hai que trazalo moi ben e situarse moi ben para voar o máis reto posible, porque, claro, se non trazas ben é peligroso, porque ainda colles bastante velocidade nese Rasante. E despois está o de terra, que tamén é moi bonito. A min a verdade que o trazado, o ano pasado non era para facelo, pero me enseñaron e quedei enamorado do trazado, me encantou o trazado. E xa para ir rematando, Rally Sprint, Rally Mises estábamos acostumados pois a 2 días de competición, sábado e domingo, pero este ano pois temos esa novidade, a cal pois se realizará a competición o sábado, e a ti parece ser pois que no Rally Sprint é o itinerario que soledes ter, e a verdade que está tendo pois moi boa acollida por parte dos pilotos, non, Javi? Sí. Te refieres ao Rally Mix de un día? Sí, de un día eu penso que eu estou a favor de un día, porque 2 días é como a montaña, é moi cansino. Eu penso que cos kilómetros que se fan e máis tamén non se machaca tanto o tramo, e xa 4 pasadas na mesmo tramo pois se lle chega ben. E, bueno, tes o domingo para recoller todo, para descansar e para o lunes estar preparado para traballar. Os 2 días, a verdade, co lunes tens que facer esas cousas todas que che quedaron pendientes de... A verdade que é impensable, Carcedo, xa sexa en montaña, en rallies, en rally mises, en rally sprint, un xa moitas veces, sobre todo, pois cando lle veñen en reveses nunha disciplina ou noutra, dalle ganas de deixalo, pero a verdade que ti, que a cantidad de anos que levas, pois é de admirar sempre pois as ganas que as que afrontas prova tras prova. Sexa nunha disciplina, sea noutra, Javi, esta é unha prova máis para ti, supoño que especial aquí na casa, moitas sorte e moitas gracias por atendernos. Bueno, moitas gracias a vos todos que estades aquí, e a organización, pois desesalle moita sorte, que salga todo ben, e nada, aí estaremos para que faga falta. Moitas gracias. Un aplauso. E bueno, a todos e cada un dos que estades aquí, recordar que aquí Sí, Manolo. Ola, quería que chamaras aquí a Martín Fernández, que é un piloto da escudería veciña da Estradense, é un piloto que empezou este ano, e, bueno, queremos que se dé a ver tamén. Martín, un aplauso para él. Cousas do directo. Martín, moi boas. Boas.
Bueno, contanos un pouquiño características da montura, proxecto para ti, que sensacións tes a estas alturas de ano? Pois unhas sensacións boas. O ano pasado puiden facerme con esta unidade, é un Carcross, un Live Life, hai pouquiños correndo nesta modalidade. Estou moi contento con el, collendo sensacións cada vez máis, cada prova é nova para min porque estou empezando, é moi ao gusto. Bueno, coméntanos un pouquiño, pero gran acollida, a verdade que é que, bueno, pois ver a ese equipo Ares Racing, non? Cada vez que collen este tipo de monturas, no seu momento, pois a marca portuguesa Semog, da cal, pois agora, pois emprenden prácticamente unha andadura cos Live Life TN5, TN11, esas evolucións que está habendo con este tipo de monturas, a verdade que un pecha os ollos e fíase destas grandes escuadras, hai que ver, pois, como traballan en elas, non? Sí, no, eu estou collendo ahora os setups para facerme, ir probando pois os ángulos e todo, pero bueno, pouco a pouco, porque é complicado, e sempre hai que salir a probalo, moitas veces non hai tempo, vas no directo á carreira e acábalo probando en tramo, e ali faz os últimos ajustes, pero bueno, sensacións moi boas. Contanos, como che dá por empezar en isto do automobilismo a ti, Martín? Sempre me gustou o mundo do motor, sempre tuve en moto de cross, quam, sempre me gustou moitísimo a competición, velo, poder axudar, teño moitos compañeiros que están neste mundo, e ao final animeime con Carcross, que penso que as sensacións que dan estes aparatos son espectaculares, e moi contento de habelo feito. Meteríaste en autocross con este tipo de montura ou sería moito lío? Por ahora non, pero tal vez po ano cambia a probar outra modalidade, facer unhas subidas, probar asfalto, a ver outras sensacións, e igual, pois autocross tamén probar. Bueno, pois a verdade é que xa sempre con esa familia, co equipo Ares Racing, desto saben un pouquiño, levan os seus anos, xa sexa, bueno, pois aprender sempre sobre todo, porque incluso pois estamos a ver pilotos incluso a nivel mundial, o francés David Mead, que o vemos pois agora mesmo con este tipo de monturas, pois que daba o cambio de paso con este tipo de monturas, e que aí pois temos escuadras para aprender e moito. Bueno, pois esa nesta disciplina ou en outras, Martín, desesámoche moitas sortes, e a semana que ven pois iremos comentando un pouquiño como está a ser pois a evolución para ti en esta cuarta edición do Rally Mix da Sidra, e sobre todo, ante todo, unha segunda familia que ao final ten do equipo formado, non? Que iso é o que importa para vivir nas carreiras. Sí, agradecer a toda a xente, patrocinadores, amigos, familia, todo o apoio que me dan, toda a axuda, genial. Moitas gracias a todos, bueno, estou cumplindo un soño, vamos. Pois enhoraboa, gracias. Vale, gracias a vos. Bueno, Martín Fernández, sabíamos un pouquiño del. Temos por aquí tamén a outro dos membros da Escudería Sampaio. Vamos con Darío Couso. Un aplauso para él. Bueno, Darío, moi boas. Bueno, buenas tardes, que tal? Coméntanos un pouquiño. Podemos dicir que aí estamos, en capilla, non? Sensacións pola túa parte. Ben, creo que temos todo encamiñado. Está casi todo listo. E nada, espero que disfrutedes desta edición e veñovos a contar unha novedade que temos. Este ano non vou desvelar todavía dous nombres, pero temos na prueba a dous pilotos mundialistas. Dous pilotos que disputan unhas pruebas do Mundial do mundo do automobilismo, non ten por que ser de rallies, pero vamos ter a dúas personas aquí que mañán ou pasado, depende cando fale con eles, desvelaremos. Creo que é un salto importante e, bueno, aí estamos.
Bueno, contentos un aniño máis, a verdade é que dende a primeira edición, como comentaba tamén a señora deputada, ese cambio de ubicación para Callobre, a verdade é que ali pois dá gusto, non, o poder ter o parque pechado, as asistencias, o poder traballar, moi cómodo, non, o itinerario para ele, non? Sí, eu penso que as instalacións son inmellorables por parte do Concello, nos ceden todo aquelo para o seu uso. Quero agradecer tamén todo o tema de duchas, creo que nadie ten o dispositivo que temos nos ali montado, duchas, baños, vestuarios, etcétera, que para os pilotos é moi cómodo. O ano pasado a xente agradeceu no moito, despois ter a operativa toda ali, de asistencias, parque cerrado, a nosa oficina da nosa escudería e demais, creo que é importante, é importante. Moitas horas sin dormir, moito traballo, a verdade é que non se valora, dicímelo proba tras proba, incluso non lo comentaba o señor Troitiño, presidente da Federación Galega de Automobilismo, a verdade é que iso é impagable. A todos e cada un dos que se acheguen aquí á estrada, xa non dicimos que aporten, pero polo menos que respeten, non? A vasoira non volve sola e demais, que se disfrute da proba, pero sempre con responsabilidade, non, Darío? Sí, pídovos aos asistentes que por favor a basoira a recollades. Nós tamén poñemos uns sitios donde poder depositala, ademais dos contenedores, evidentemente. Responsabilidade a todos en lugares altos. E nada, que disfrutedes da prueba. E agora quería ter unha pequena mención para un compañeiro. Me gustaría que viñera Iván Couselo, por favor, que témolo actualmente segundo no Campeonato de España de Rallys de Terra na súa categoría, en N3. Entón, estaría ben que Iván nos dixeron as palabras das sensacións que tuvo no Campeonato de España de Terra. Pois un aplauso para Iván, moitas gracias, Darío. Iván, moi boa. Moi buenas. Bueno, a pregunta xa acaba de decir Darío. Contanos sensacións na última prova vivida aí na terra. Fue moi dura, pero al fin y al cabo estuvo bien. Son kilómetros a correr, aunque se neutralizaron varios tramos, pero bueno, a disfrutar lo máximo posible. Contanos, no que vai de ano, o proxecto que tes, o tipo de montura, contanos un pouco do que consta e o proxecto que tes para este ano 2025. Pues el coche es un 208 N3 de serie con modificaciones en la caja, que es lo único que permiten. Y nada, la idea es ahora hacer todo el campeonato y mirar cómo ir a Lanzarote a correr ahora en agosto y acabar todo el año. ¿A Lanzarote? Sí, es difícil, pero vamos a intentar ir allá para conseguir los máximos puntos y hacer Galicia y la última. Bueno, como te liaches a manta cabeza? Supoño que, ao final, segundo a familia, gran equipo que tes para poder facer un proxecto que, aínda que parece que non destas características, que conleva moitísimo traballo, non, Iván? Sí, ao final fomos a Córdoba como había vacacións, vamos a probar, empezou unha cousa tras outra e liámonos. Bueno, agora que a seguir rodando e facendo kilómetros, supoño que xa se empezará a marcar obxectivos, a conocer os rivais, non? Claro, ahora la idea es intentar ganar al algo que va primero y por eso sumar los más puntos y intentar hacer a lo mejor si podemos algún rally mix antes para hacer un test y ir para allá. Copiloto, contanos como surdiu a idea dese copiloto. O copiloto, eu empecé en Rally Mix fai 2 anos indo solo, el díxeme, vou contigo. Desde aquela, salvo ahora en León que non pudo vir conmigo porque non estaba, veo conmigo sempre, e os dous un con outro. Bueno, supoño que tamén ali en León te quedarías con rapaces que non teñen nin carné de conducir e que gañan probas, non? Eso, no caso de Jim lembrado demais, que tal? Como viviches esa prova tamén? E ao final esas son probas moi duras, a xente corre moito e tens que estar ao nivel deles, senón vas para atrás dun tramo para outro. Encantado coa terra, non? Sí, a terra é o que máis me gusta. Pensei en facer algo de asfalto, pero a terra tira por min. Bueno, Iván, pois moitísima sorte, xa vamos falando xa ao longo deste tempo, eso, tanto a ti como a todo o teu equipo, moitísima sorte de cara a competición. Pues muchas gracias. Un aplauso para Iván Couselo. Bueno, feitas distintas entrevistas, bueno, pois recordamos a
como non, un servidor, Alberto Pérez, que a semana que ven pois estaremos durante todo o día, o sábado, pois retransmitindo a proba en Radio Estrada, un aniño máis, con o meu compañeiro, con Luis Mato, e intentaremos pois achegarvos todas e cada unha das sensacións que vayamos vivindo ao longo da proba, atender, bueno, pois a tanto organizadores como pilotos, como membros de distintos equipos. Ali pois viviremos todo o que se poda pois aportar, non? E vivir, estaremos en Radio Estrada retransmitindo a proba e recordamos, cuarta edición do Rally Mix da Sidra, que xa queda pois como dicíamos antes, queda en Capilla, terceira proba do Campeonato Galego de Rally Mix, emplazados quedades. Recordade que xa o viernes, como nos decía a presidenta María Couto, terá lugar os recoñecementos e as verificacións, despois o sábado pois a competición. Algún apuntiño máis, Darío? Sí. Un detalliño a todos os que estades aquí presentes, vinda ali a sede a Callobre, que temos unha invitación para vos por colaborar con todos nós. Vindo un momentiño hasta ali e tomamos algo todos xuntos. Pois moitísimas gracias a todos por facer acto de presencia, moitísimas gracias a todos e cada un dos voluntarios que lle botan unha man a esta escudería, a Escudería Sampaio, e como non, moitísimas gracias a todos e cada un dos pilotos que acercaron aquí as súas monturas xa que compitan, aínda que non, e recordemos, bueno, pois en esta presentación pois tamén hai distintas probas de automobilismo, vense de celebrar pois unha proba de supercampeonato de rallies de asfalto do Campeonato Nacional en Ourense. Tamén temos pois esa proba puntuable para o Campeonato Galego de Montaña coa subida a Escursa Apoio. A verdade é que, bueno, pois entre presentacións e probas e demais, en Galicia podemos estar ben orgullosos de todas e cada unha das probas que se van disfrutando ao longo do ano e de todas as disciplinas. O dito, de cara a semana que ven, a disfrutar coa cuarta edición do Rally Mix da Sidra. Moitas gracias por estar aí e un saludo. Hasta logo.